Os primeiros beneficiarios dos hortos urbanos do rato recibiron este martes as súas parcelas das que cunha superficie de 30 metros cadrados cada unha poderán facer uso por un período de dous anos. Son os 50 terreos públicos que a institución provincial concede por sorteo público a persoas e entidades que xa tiveron antes un orto provincial. Haberá unha segunda quenda de axudicacións na que a Diputación repartirá as 95 parcelas restantes a aqueles que non tiveron antes un destes hortos, en o que primarán criterios como estar sen emprego, ser representante dun centro educativo ou traballar para un colectivo social. No acto de entrega, o presidente provincial entregou a estes primeiros axudicatarios unha carpeta coa documentación da parcela xunto con material de traballo como guantes, ferramentas de labranza e plantas de horta. A deputación conta con 150 hortos no Paseo do Rato e 25 en Paradai, que pon o servizo da cidadanía para fomentar a través dunha actividade de lecer o interese pola agricultura ecolóxica e a concienciación polo medio ambiente.